There's not a single day that passes without you on my mind. Not even 1 minute can end up before you come around. I hope for the days when I see your face here before me. I hope for the times you held me in your arms. Pode que non exista experiencia máis extraordinaria que observar Saturno e os seus gloriosos anéis desde un telescopio. A escena é fascinante. Trátase dunhas xoias do ceo. É o planeta do sistema solar situado depois de Xúpiter. É o segundo planeta máis grande dos xigantes gasosos. Está formado por hidróxeno e helio. Está rodeado dun gran sistema de anéis dunhos 20 ou 30 metros de grosor. Estes anéis están formados por unha multitude de bloques de xeo. Non sabemos se os anéis son un rasgo primitivo ou un fenómeno recente. É formado por a destrucción catastrófica dun algo xigado. Actualmente sábese que os anéis son unha complexa estructura de miles de anéis formados por partículas de tamaño variable entre unha mota de pó e unha casa. Os buracos dos anéis non son tales en zonas nas que a gravidade actúa con pequenas lúas que hai nos anéis. Arredor de Saturno hai 62 lúas detectadas pola sonda Cassini. Encélado, un satélite de Saturno, agocha baixo da súa superficie xeada un océano de augas quentes. Este descubrimento converte a Encelado en un firme candidato para acoller vida máis aló da Terra. Titán é a lúa máis grande de Saturno. Titán é máis grande que o planeta Mercurio. É a única lúa do sistema solar con atmósfera densa. A sonda Huygens aterrou o 14 de xaneiro de 2005 en Titán. Por mor deste exitoso aterraxe, a NASA decidiu ampliar a súa investigación ata o 17 de setembro de 2017. Ese día precipitarase sobre Saturno e arderá na súa atmósfera. Pregúntame se nun futuro non moi lozano poderemos viaxar a Saturno e pasar nel unhas boas vacacións.